Seguimos no faladoiro hoxe na compañía de María Sierra, de Luís Caramés e de Luís Pérez. Pouco máis de 15 minutos de tertulia. Como dicía eu antes de marchar á publicidade, temos que falar tamén da situación do PSD e de se hai risco de fractura pois polos diferentes posicionamentos que hai en torno á consulta soberanista que quere sacar adiante o goberno de Artur Mas e para que xa ten data, novembro deste ano. Bueno, non expulsaba o PSC os deputados díscolos que romperon a disciplina de voto hai uns días e se posicionaron a favor dese traspaso das competencias á Generalitat para que convoque o referendo, non nos expulsou, pero si os convertiu en deputados rasos, non? E os relegou pois, a última fila de asentos no hemiciclo, pois, algo que tampouco foi entendido por un sector do partido. Bueno, eu pregunto vos se vedes efectivamente que a cousa pinta mal, que hai risco de fractura por esas dúas formas de entender pois, onde debe estar Cataluña e a súa relación co Estado español. Luís, por exemplo, Luís, que temos falado desta cuestión moitas veces, hoxe un día máis, pero máis centrándonos pois, na situación do PSC. Sí, bueno, o PSC sempre o que se dice sempre, as dúas almas do PSC, a máis catalana, rozando, sino casi o independentismo, e a máis do PSOE, formada fundamentalmente polos emigrantes que chegaban a Cataluña, andaluces, bueno, casteláns, galegos tamén. Entón, sempre houve esas dúas, unha máis que quería seguir máis vinculada sempre a España, ao conxunto de España, e a outra que, bueno, que eso se cuestionaba máis ou está máis próxima aos postulados de convergencia ou de esquerra. Eu creo que neste momento tamén existen, pero polas últimas votacións que houve nos órganos de dirección e pois eu creo que vai mudando, digamos, a correlación de forzas, non? Que está disminuindo unha, entre outras razóns, porque moito votante que o PSC foi, salvo nas eleccións autonómicas, e non, eu creo, en todas ganaba en Cataluña, e ademais por moita diferencia. Nas municipais, nas xerais, non digamos. Entonces, eu creo que neste momento, pois, un 80% do socialismo catalán, eu creo que está coa actual dirección, con Pere Navarro. E pode haber unha escisión, pode haber, pero eu creo que xa non, que está casi descontado eso, está descontado os efectos que vai a ter, entre outras razóns, porque nas últimas eleccións tamén caeu xa en moitos votos, entón xa non ten aquela presencia mayoritaria e hexemónica que tuvo en algún momento en Cataluña. Pode haber eso, estas tres persoas eu creo que buscaron a solución, digamos, máis intelixente para a dirección, porque relegalos, non expulsalos, que nunca queda ben, expulsar a ninguén, que eu creo que ao final terminarán eles marchándose, ao mellor constituindo algún partido, pero ese electorado, hoxe en día, eu creo que está ou en Esquerra, ou incluso, sí, en Esquerra, máis sobre todo en Esquerra, ou en Iniciativa por Cataluña, os Verdes e noutras formacións. Ademais, tiñan que tomar, algún día tiñan que tomar esa decisión, tiñan que tomar, feita de acordo co PSOE español, porque o PSOE español sin o PSC en Cataluña tampouco tería moi difícil gobernar. Os socialistas sin Andalucía, pero sin Cataluña, conseguir unhas maiorías grandes prácticamente teñen o imposible. Entón, eu creo que viron a situación calera e as dúas partes, pois a do español, Rubalcaba, que tamén dudaba, era bastante ambiguo con respecto a Cataluña hai uns meses, cambiou aí, é bastante firme a súa posición, e o do PSC tamén, eu creo que sí. Luís, ti concordas con Luís Pérez na súa análise? Sí. A verdade é que eu creo que desde que Zapatero dixo aquilo de que lo que venga de Cataluña, que foi unha gran frivolidade con consecuencias moi trascendentes, o constitucional, etc., eu creo que en Cataluña, pero non só na clase política, por eso é o erro de pensar que mudou a clase política, é que cando un fala coa xente de Cataluña, pois atópase con que efectivamente hubo un cambio porque eu me lembro de estar ali coa xente que me convidou do PSC cando se discutiu, vamos, técnicamente o estatuto, bueno, pois había a maior parte, a grande parte da xente estaba por facer un estatuto que tuvera encaixe no Estado español, non? E logo, relativamente pouco tempo despois, as cousas foron mudando
bueno, con esta torpeza por parte do goberno de Madrid e logo con uns agravios solo, a meu ver, reais nunha porcentaxe, pero en conxunto non, pero que foron calando no imaginario da xente de Cataluña, non? Eu teño como dous nomes que para mí na miña profesión son referentes, que Toni Castells, que foi conseller de Economía e Facenda, que é da Alma, que fala Luís, máis catalanista, que se voltou prácticamente independentista, e Joan Colón, que colega tamén, ademais somos da mesma cátedra os tres, que foi vicepresidente do Parlamento Europeo, que era abertamente unha persoa do PSC, pero para integrarse con España, etc. É que agora me atopo con que son xente que os que estaban máis nesta segunda perspectiva están casi como na primeira, por lo tanto, algo houve ali que mudou a natureza desas relacións con España e as cousas volveronse moi complexas, por máis que manden para o galiñeiro do hemiciclo estos diputados, pois a verdade é que a cousa cambiou, claro, cando un pensa na transición, pensa no cinto industrial de Barcelona, a esquerda internacionalista que gañaba, que o nacionalismo era cousa de botiguers, do rural, resulta que a cousa se transformou de tal maneira que moita xente tuvo que cometer moitos erros e agora as cousas son difíciles de reconducir. Francamente, eu creo que é un grave problema para o Estado español neste momento. María. Bueno, lo que decía Luis de que es difícil pensar en que el Partido Socialista Catalán vaya a bajar más de lo que ya ha bajado, teniendo en cuenta que, por ejemplo, desde el momento en el que más representación tuvo, que fue con Pascual Maragall, que tuvo 55 diputados, hasta la actualidad ha perdido 35, pues sí que es cierto que lleva a pensar eso, que es difícil que baje más, o que todo está medido, o que todo está contabilizado en cuanto a la posible pérdida de votos que pueda suponer esta escisión. Yo creo que pode baixar máis. Pero yo te lo iba a decir, yo creo que sí. Quero decir que o que pasa é que así probablemente evitan pois que quede nun partido casi marginal, é o que trataba de decir, porque todo ese votante, todo ese espacio o están ocupando outros. Y entonces, sí, pero no creo yo que habiendo llegado a esto tampoco sea la forma de recuperar un voto que ya han perdido. Quiero decir, no por esto van a dejar de ser un partido marginal. Entiendo yo. De mantener algo. Entiendo yo. Y luego yo creo que hay dos lecturas que se pueden hacer de la misma situación y que son absolutamente contradictorias entre sí. Desde una lectura de lo que es el número de diputados, pues efectivamente, si tenemos en cuenta que son 20 y que 3 de esos 20 han sido los disidentes, por llamarlo de alguna manera, pues sí que podemos pensar que tiene poca relevancia, por decirlo de algún modo. Pero sin embargo, si pensamos en el apoyo que estos 3 diputados tienen a nivel municipal, ya nos sorprende ver que el apoyo es mayoritario de los alcaldes y concejales del Partido Socialista Catalán en Cataluña. Por lo tanto, la lectura se le puede dar desde las dos perspectivas y nos lleva a la conclusión de lo que él acaba de decir, Luis acaba de decir, y es que la situación es realmente preocupante y que la quiebra es indiscutible. Que estas 3 personas vayan a crear un nuevo partido político, como acaba de decir Luis, yo creo que a estas alturas ya no es ni siquiera discutible porque ellos mismos lo han reconocido, o cuando menos no lo han negado. Es más, la coincidencia de la aparición de un manifiesto con personas, todas ellas de una tendencia concreta, separatista o independentista, de apoyo a ellos, pues muestra que ya hay incluso una organización de fondo que apoya y que esto, por lo tanto, es la cabeza de un iceberg que es muchísimo mayor que lo que se puede pensar, ¿no? ¿Quizá con qué finalidad? Pues quizá con la finalidad de hacerse con ese voto que se estaba perdiendo en el Partido Socialista Catalán y que se estaba yendo, o bien para la izquierda republicana de los más extremistas, si queremos decirlo, de izquierdas, o bien para Ciutadans, que claramente se estaba beneficiando también del voto de los votantes de este partido que no querían esa independencia. En definitiva, a mí lo que me parece es que este partido político ha nacido
de la conjugación de varios partidos, como alguien, no sé cuál de los dos, tú me parece dijiste al comienzo de tu exposición, efectivamente, en los años 70, el Partido Socialista Catalán y lo que eran los socialistas pues, venidos de lo que era el resto de España, por decirlo de algún modo, y cuando hay estas uniones, hay momentos que suelen coincidir con hechos relevantes donde estas fisuras se escenifican, se tienen que ver, porque en realidad ya no eran lo mismo desde el origen, lo que pasa que históricamente se había conseguido un equilibrio que ahora se rompe. Y en cuanto a su líder, en cuanto a Pere Navarro, a mí me parece, es una opinión personal, que tardó demasiado en mostrar una postura sólida, en mostrar una postura de fuerza, que ha llegado demasiado tarde y que eso le va a pasar una factura importante a nivel político, a nivel de votos y a nivel de liderazgo en todos los sentidos. Concordades con María nesto último que apunta os Luís? Sí, salvo que, bueno, que non coincida, pero son máis de tres, son o alcalde, o que decías, o alcalde de Lleida, o no, tres diputados ahora los que se han ido al gallinero, como decía Luis Caramés. Pero que detrás sí, hay más, claro que hay más. O alcalde de Lleida, que era diputado, ya se marchou sí, ya se marchou, e tamén la que... E hai algún máis que votaba, pero por, digamos, por disciplina, pero que non coincidía. Sí, e logo tamén hai outra persona que é a que se presenta supuestamente a la alcaldía de Barcelona, pero eu me refería al número de diputados. Nos concellos é posible que haxa, claro, é máis complicado, sobre todo nos concellos pequenos hai unha presión grande neste momento, como pasa cando hai fenómenos deste tipo, como pasou no País Vasco, que hai unha presión da población dos que son máis activos sobre e están máis presionados para non querer o mellor manter esa posición do partido, dos órganos de dirección do partido que chamarán españolista, non? Entonces, sobre todo en concellos pequenos, porque eu a veces, como estuve ali uns anos, me fixo cando hai eleccións de como vota a xente e por exemplo, en Lleida, nos concellos, que hai moitos, ten moitos concellos, moito máis que en Galicia, debe ter Lleida casi como todo Galicia, máis de, bueno, como todo Galicia non, pero debe ter cerca de 200. Concellos pequenos donde o mellor Esquerra Republicana saca o 80% dos votos, donde non ten votos ese nacionalismo xa natural, digamos, de Cataluña é nas zonas industriais, nas grandes cidades, donde ten menos, que tamén agora hai o que decía antes, hai unha tendencia mellor. Pero eu que digo é que o Partido Socialista Catalán, se non se define claramente, ese sería o maior problema, porque pode casi chegar a desaparecer, porque se poden ir por todas partes, uns por Ciudadanos, outros por Esquerra, outros... Lo que pasa é que quizá está en si se ha definido a tiempo. Pero eu creo que un partido socialista ahora catalán non ten moito espacio, porque os outros lle teñen comido o terreno. Luís Caramés. Bueno, eu non teño moito máis que engadir, eu son partidario de unha España probablemente federal, onde caiba todo o mundo, tamén Cataluña. Eu voto en falta algún poder moderador, poder que poda falar tal. Temos un rei que está medio esnaquizado entre elefantes e outras cousas, non? Onde vai o dos elefantes xa, non? Bueno, agora os ve en vídeo, pero eu creo que é unha das situacións históricas máis delicadas do propio Estado español. Pero Rajoy ten un plan para Cataluña, O caso é saber cal. Bueno, eu sei de ver, non? Eu creo que ten pagámoslle para eso, non? Sí, pero bueno, eu supoño que agora empeza unha campaña, parece que están en campaña, porque tamén hai que contrarrestar, non? Sí, claro. Esta fin de semana estarán por aí, non? Eu creo que, bueno, o plan de Rajoy vai intentar basalo na Constitución, que é o que, bueno, pero eso solo non chega. Que Montoro explique que non están tan explotados. Claro. E despois en tratar de decir que queremos estar con Cataluña. Que todo España quere a Cataluña. Eso eu creo que é o que ten que vender non só o goberno nin o PP, tamén o PSOE, que queremos que Cataluña sea estar xuntos, non sei, habrá que buscar a mellor forma, se é que hai, pero
de estar xuntos, igual que queremos a Unión en Europa estar todos xuntos, e por min estaría encantado de estar con Portugal, e habría que ver, non é fácil, pero con Pero mellor, o ao outro... cabo dun pouco de tempo, temos os cataláns por un lado, os vascos por outro, os galegos por portugueses, e os casteláns. Xa, pero eu non lle vexo ninguna... Os reis católicos. Non vexo nada positivo, eso. No, eu tampouco, pero... Non lle vexo ninguna utilidade. Pero eu creo que pasou un pouco como aquilo do lobo, non? Claro. Isto non chegaba nunca, Sí, no, vamos a facer nada, pero chega, non? A cousa chega. E chegou o lobo. A ver, E María, chegou. que pechas ti? Bueno, Bueno, nada, non evidente. quero chamar o lobo, era un símil, Evidentemente, el marco de la Constitución es sin ningún tipo de duda la baza de Rajoy, evidentemente. Esa, y bueno, luego la de vender el sentimentalismo que acaba de decir Luis, de que España es con vosotros y pues nosotros os queremos, ¿no? Ahora falta que nos quieran ellos también. Bueno, pero das unha sensación de ser así de generoso, bueno, pues nosotros les queremos, aunque tú non me quieras mucho, pero bueno. Bueno, Lo deixémolo aquí. dice la Constitución, España es una única e indisoluble, comienza diciendo. Bueno, pois remata a letrada con ese principio e así rematamos ben. Deixémolo aquí porque pero non hai... plural. Pero plural, pero bueno, e co engadido de Luis Caramés, moi importante. Deixámolo, que non hai máis tempo, quedábanos algún tema por tratar, as eleccións europeas teremos tempo para facelo aquí na tertulia. Grazas a Luis Caramés, a María Sierra, como sempre un placer tervos por aquí. Grazas tamén, Luis, por estar hoxe connosco. A todos, grazas por seguir un día máis o Faladoiro.